O 26 de xullo non te perdas no Gaiás a actuación de Gregory Porter. Unha das voces máis brillantes do jazz actual. Déixate seducir por un dos mellores vocalistas e compositores do momento. Merca a túa entrada a partir de 10 euros no Gaiás ou en servinova.com e coa compra do Pack 3 a terceira sairache por só un euro. Infórmate en cidadedacultura.org. Pel de Galiña, música que emociona. When she dances around.